Buenas noites a todos. Vamos a dar comezo ao pleno. Primeiro punto é a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. A sesión ordinaria do 24 de nove de 2001. Votos a favor da aprobación do borrador da sesión ordinaria. Solamente eu? Sí. Sí, porque segundo, aprobación definitiva do Plan Municipal de Prevención de Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Lousame. Bueno, como xa se tratou en Comisión Informativa, se dictaminou, puderon ver toda a documentación e todos os pasos que houve que dar para a aprobación oficial inicial, para logo contestar esa alegación, publicarlo, deixar pasar o período de información pública e de exámenes, e despois solicitar informe participativo vinculante a dirección xeral competente en materia de forestal. Vou pasar a los acordos e dicir que isto se pode ampliar, modificar, mirar ao longo do tempo, como xa tenemos con a documentación das axuntas de se nos dixo, non? Eu comentei o outro día. Os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar definitivamente o Plan Municipal de Prevención de Incendios, documento denominado Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Lousame, designado por María Carmen Paz López, enseñera técnica forestal, e Pablo Arbones Marciñeiro, enseñeiro de Montes, en data 23 de 8 de 2001 e 25 de 8 de 2021, pero nos dous, e incorporado ao expediente administrativo. Segundo, comunicar a Dirección Xeral de Defensa do Monte a dita aprobación definitiva, así como notificar aos alegantes o acordo recaído. Terceiro, publicar a aprobación definitiva no blog, así como na sede electrónica do Concello, para xerar coñecemento de calquera interesado. Alguna intervención? Votos a favor? O punto número 3 é a aprobación da declaración de especial interese ou utilidade municipal de inmobles aos efectos da obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IBI. Bueno, como todos os anos, por estas datas, máis ou menos, se lle dá prazo ao sector para que poda presentar a documentación requerida. Unha vez presentada, pois se exclúe o admiten todas según a forma de documentación unha vez revisada e se acorda o seguinte: aprobar o contido, primeiro, aprobar o contido do informe proposta dos servicios técnicos municipais nos seguintes termos. Primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal os seguintes inmobles nos que se desenvolven total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras, pertencentes ao sector primario por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que justifican tal declaración, aos efectos da obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IBI. Ben, a relación, que agora non vou repetir, de todos os titulares, e, bueno, un excluído e o motivo por que se excluye. O segundo punto é publicar publicar no boletín oficial da provincia o contido deste acordo, así como no tabuleiro de anuncios do Concello de Lousame. Terceiro, dar traslado do contido deste acordo ao Servicio de Xestión Tributaria da Diputación Provincial da Coruña aos efectos oportunos. Nada. Votos a favor. O punto número 4 é a aprobación se procede da moción sobre o 25 de novembro, a que vamos a ler agora. Ten puntos son as emendas que se aportaran que nós tamén tardamos enteras, e aproveitando este comentario, decir
que temos que facer un esforzo e que non se van a admitir ningunhas que non estén presentadas por escrito o día do pleno para facilitar o traballo posterior dos técnicos, dos servicios técnicos do Concello, vale? Que lle pase unha copia? Eu prefería que nos pasara. Vale, perfecto. Este texto íntegro, este que sí. Podes facer copias? Sí. Vale. Esperamos